De novo, estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Santiago Freire, alcalde de Noia. Como estamos? Que tal? Hola, boa noite e moitas gracias por darnos unha vez máis a oportunidade de tratar sobre distintos temas de actualidade municipal. Que ten moitas e entraremos nelas, pero antes de empezar, como se presenta o día de hoxe, que, digamos, que previsións lle están alertando as institucións de protección con claro, emergencias, claro, con co tema de a borrasca que vai vir esta noite ou nas próximas horas, vamos, para evidentemente, pois non está de máis tomar todas as medidas, todas as precaucións no relativo ao pechamento de parques infantís, de espazos abertos onde poida haber algún risco de desprendementos, de caída de ramas e demais, e sobre todo, bueno, pois facer esa labor de concienciación á veciñanza para que extreme as precaucións, se ten que desplazarse nos seus vehículos, se ten que, digamos, acudir ao seu traballo, pois que extreme esas precaucións, e tamén, bueno, pois o dispositivo de emerxencias que este advertido e con a maior, digamos, precaución á hora desas intervencións que poida ter que facer por caída de árbores, ou se ten que intervir en algunha inundación ou outras circunstancias que poidan darse. Señor Freire, o Noia ten 14.150 habitantes, máis ou menos reconocidos, non? O Partido Popular nas eleccións do pasado mes de maio conseguiu 7 concelleiros, o Partido Socialista 4, Noia Independientes 2, BNG 2, Marea Cidadá 2. E, lóxicamente, o pacto e o acordo que tiñan con Noia lle daba a maioría absoluta, pero fai un par de semanas que pasou en Noia, que se produxo en Noia con un dos concelleiros que estaba e que vostede, ademais, había ido a fichar, a levar para o Partido Popular como un home pois importante para o seu proxecto. Bueno, pois dáse unha situación sorpresiva, cando menos para nós, no senso de que este integrante da candidatura do Partido Popular, Luís Salamancos, ao que eu lle ofrezo no seu momento a posibilidade de participar na política local. El non tiña, non fora concelleiro, nin participara previamente na actividade política municipal. Nun determinado momento confíase nesa persoa para que asuma funcións como, por exemplo, a de portavoz do grupo municipal, desígnase como tal portavoz no momento da constitución do Grupo Municipal do Partido Popular. Ao mesmo tempo encoméndanselle distintas funcións vinculadas ao Departamento da Policía, ou sea, Concellería de Policía, Concellería de Persoal, tamén responsabilidades en medio ambiente e outras materias, e prácticamente a nosa sorpresa é que dende o primeiro momento pois vai declinando ou deixando de asumir esas responsabilidades, plantexando que prefire ter menos competencias, que prefire non exercer a función de voceiro, a función de portavoz para que foi designado. De feito, non chegou a intervir en ningún dos plenos como tal. A partir de aí plantexa ya un compañeiro a posibilidade de que sexa ese compañeiro, Iván Lorenzo, quen asuma esa portavocía ou que pase a ser voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular, e tamén pois decide deixar de exercer determinadas concellerías para as que fora designado. Bueno, eso supón que vayan discurrindo esos primeiros meses do mandato nos que bueno, pois observamos que a súa implicación, o seu compromiso e demais era un tanto limitado e sobre todo ao marxen do resto do grupo en moitos momentos, pero evidentemente nunca pensamos que se podese chegar a unha situación deste estilo onde evidentemente non advirteu a ningún compañeiro, nin evidentemente o propio alcalde, porque hai que ter en conta que foi unha aposta persoal. Eu fun quen lle plantexei a posibilidade de formar parte desa candidatura. Evidentemente eu considero unha falta de lealdade, de respeto ao grupo e sobre todo, bueno, pois unha situación de cobardía, porque se alguén
discrepa ou non está de acordo en algunha cuestión, pois o lóxico é que o poñan de manifesto en algún momento e que pois se poda debatir ou se poda tratar calquer cuestión. Ben, nós estamos seguros que isto é unha situación que se ven artellando dende fai tempo, da que algún outro grupo municipal era coñecedor e, pois... Non foi sorpresa para todos os grupos da corporación? Non, evidentemente que non, ademais temos constatado e temos probas de que se veñen mantendo diversas reunións dende fai tempo con algúns grupos políticos e, digamos, esta non é unha situación que tivese como consecuencia os orzamentos do Concello de Noia, sino que os orzamentos foi a excusa, pero podría utilizar como excusa calquera outra, porque evidentemente eses orzamentos na súa aprobación inicial os vota favorablemente co resto do grupo de goberno, tanto os concelleiros do Partido Popular como os do Noia, emite un voto favorable, sométese a exposición pública ese orzamento logo da súa aprobación inicial, existen unhas alegacións e na aprobación definitiva sorpresivamente pois cambia o seu criterio de voto, vota en contra, sin advertir nin na xunta de goberno previa que se celebrou nada máis e nada menos que o día anterior ao debate deses orzamentos, na propia reunión do grupo de goberno que se celebrou media hora antes da sesión plenaria, tampouco advirte nin pon de manifesto ningunha situación que nos faga pensar que vai a desmarcarse a hora de votar e, evidentemente, pois causa un perxuicio como é que non prosperen eses orzamentos, causa un perxuicio importante a moitos provedores do Concello de todo tipo, maioritariamente provedores do ámbito local, pois dende talleres, ferreterías, almacéns de construción, gasolineras, digamos, imprentas, farmacias, establecementos de hostelería, todo que o tecido, digamos, empresarial local que traballa co Concello e tamén incluso pois digamos medios de comunicación, todo relativo que tamén ten unha incidencia pois en gastos correntes como son, por exemplo, pois os relativos ao suministro eléctrico, alumeado público, suministro de peles ou suministro de material para o funcionamento das instalacións municipais e, bueno, pois acaba... Pero vostede está sostendo, permítame, vostede sostén ou xa pode ter documentado, eso dirá vostede, que isto non foi nin fruto dun arrebato, nin vostedes a ningún compañeiro do Partido Popular da Corporación foi avisado, nin informado, nin comentado, nin nada, pero que algún outro grupo ou compañeiro da Corporación fora do Partido Popular si o sabía fai tempo. Evidentemente, independientemente de que tiñamos unha certa sospeita ou información de que viña mantendo determinadas reunións e que podía ter un comportamento un tanto anómalo a hora da súa participación na actividade normal do grupo, pero evidentemente a ninguén se nos pasou pola cabeza que poidese adoptar unha situación como esta que ocasionou e, sobre todo, sin previamente advertir nada ao respecto, porque, honestamente, alguén que quere actuar con honradez e con honestidade, se algo non o ve claro, se algo quere que se lle explique ou quere que se contraste, pois debe advertilo e decir, oiga, eu isto non estou de acordo ou teño outro punto de vista, quero que se debata, quero que se modifique, quero que se revise, pero en ningún momento fixo ningunha aportación dese estilo. Eu entendo que é unha cuestión premeditada e de unha cobardía e de unha traición total, o sea, porque xa non é un tema que digas, bueno, pois ao mellor non yo quere transmitir o alcalde, pero si yo transmite a outros integrantes do grupo de goberno para que se podan... Non é unha cuestión personal de Santiago Freire, señora Lamancos. Ben, eu o que entendo, non sei os motivos, insisto, hai cuestións que evidentemente iremos vendo co tempo e tamén hai
cuestións que somos conscientes que el causa baixa como afiliado no Partido Popular o fai a través da sede de Madrid, da sede de Génova en Madrid, no mes de xullo, evidentemente no mes de xullo, eso está contrastado, de tal xeito que non é unha cuestión que apareza da noite para a mañán vinculado aos orzamentos, o sea, el ten unha estrategia definida dende fai xa un tempo, seguramente pois esperou un momento no que podía facer máis dano, no senso de que os orzamentos anuais pois ten unha trascendencia para o funcionamento do Concello. Posiblemente descoñece a repercusión, evidente que pode afectar incluso ao que é a partida orzamentaria para facer fronte ás nóminas do persoal do Concello no último mes do ano e demais, no mes de decembro, e evidentemente pois obriga a ter que tomar unha serie de decisións para corrixir esta situación provocada como consecuencia do seu comportamento. E tamén é certo que no mesmo momento da votación no pleno eu digolle que debe explicar o seu sentido de voto e debe explicar por que motivo actúa desa maneira. Non dá ningunha explicación, seguindo a súa línea, nada máis rematar o pleno, levántase, auséntase e ao pouco rato, pois axudado por alguén alleo, redata o escrito para presentar, digamos, a solicitude para abandonar as súas competencias na súa responsabilidade no Concello e tamén pasarse ao grupo de non adscritos. Por tanto, é un caso de transfugismo de libro con todos os criterios para que sexa, digamos, considerado transfugismo prácticamente no seu grado máximo. Por tanto, bueno, pois evidentemente el terá que explicar por que fai isto, cales son os motivos e evidentemente nos faremos a investigación correspondente tamén e trataremos de clarexar toda esta situación, sobre todo tendo en conta que levamos tempo traballando para o Concello de Noia para mellorar a xestión, a calidade de vida dos seus veciños e alguén en quen se deposita unha confianza e se lle encomenda unha responsabilidade tan relevante como pode ser a de portavoz do propio grupo municipal. A representación dos veciños. Eso demostra pois a confianza depositada en él e a esperanza que se tiña posta nesta persoa dende o primeiro momento. Eu entendo que é unha responsabilidade exclusiva miña, porque é unha decisión que eu tomo basada na confianza, equivócome dándolle esa confianza a unha persoa que, dende logo, me demostra que non é merecedora da mesma, e a partir de aí, bueno, pois se abre un novo escenario, a situación que se produce, eu creo que entendo que alguén o asesorou de que o feito de abandonar o grupo político do Partido Popular e facelo a través da sede de Madrid, pois lle iba a posibilitar que non tivese a condición de adscrito o grupo municipal do Partido Popular e supoño que contaba que con eso pois podería apoiar unha moción de censura e demais. Evidentemente o seu voto non é válido para esa cuestión, trátase dun caso de transfugismo perfectamente definido no informe de Secretaría e, por tanto, pois o seu voto non é válido para esa cuestión, pero sí que pode utilizar o mesmo para desmarcarse, bloquear e condicionar pois o desenvolvemento da política local nestes 2 anos e pico que quedan todavía de mandato. Vaya lío. Sí, no, é evidente que é unha situación novidosa, bueno, pois o que che fai é reflexionar sobre como artellar as medidas para que o Concello siga funcionando. Evidentemente, bueno, pois vai a requerir chegar a outro tipo de acordos con algunha outra formación,
Nos entendemos que ata o de agora o grupo municipal do BNG pois, actuou con un criterio diferenciado en determinados aspectos, foi posible chegar a acordo con eles en determinadas cuestións e esa vai a ser a opción preferente a hora de chegar a determinados plantexamentos en aras de, digamos, posibilitar o funcionamento do Concello. O pacto de goberno feito con Noia Independientes sigue funcionando ben? Hai algunha novedade que poida comentar ou que deba de comentar para os veciños de Noia? Ben, eu creo que este é o terceiro mandato que compartimos esa responsabilidade de goberno. É o mandato no que se dou unha maior cordialidade, un maior entendemento con esta formación do Noia. Eles evidentemente apoyaron os orzamentos e non se desmarcaron en ningún momento, entre outras cousas, porque tal como están estructuradas as áreas de goberno, cada un ten competencias sobre determinadas materias e evidentemente era un documento que permitía contemplar determinados investimentos en cada un deses departamentos e permitía reforzar as partidas orzamentarias. Hai que ter en conta que era o orzamento máis elevado da historia de Noia, en torno a 14,5 millóns de euros. E, fundamentalmente, eu quero deixar clara unha cuestión para que non leve a ningún tipo de engano, e agora entendo digamos, a crítica agresiva que facía algún grupo político, non este concelleiro do Partido Popular que non interveu en ningún momento, senón algún outro voceiro de algún outro grupo político, sobre todo, fundamentalmente, o voceiro da Marea e o voceiro do Partido Socialista, digamos, a crítica férrea que facía ese orzamento. Aquí están os informes de intervención que evidentemente demostran que non existían neses informes ningunha cuestión de carácter suspensivo. O que existen son informes completos, detallados, donde fan unha serie de recomendacións, o igual que os orzamentos aprobados en ocasións anteriores no Concello de Noia e en outros moitos concellos. Advirten de determinadas cuestións de carácter formal, non teñen carácter suspensivo. Son informativas. E evidentemente, pois, esa é unha excusa para intentar enturbiar a xestión do goberno, intentar enturbiar a xestión que se está facendo dentro do Concello, onde nos sentimos orgullosos de moitas das actuacións, dos investimentos e do traballo que se vai desenvolvendo, independientemente de que, evidentemente, pois hai aspectos mellorables. Antes escoitaba a outro alcalde facendo unha reflexión. Sempre, nun concello sempre hai aspectos a abordar, non se pode chegar a todo o territorio ao mesmo tempo, pero o que é evidente é que estábamos satisfeitos do traballo que se estaba realizando e, bueno, pois calquera pode entender que o orzamento prorrogado co que traballábamos neste momento é un orzamento no que se prorrogan, digamos, aqueles capítulos relativos a gasto corriente e demais. Non se prorroga o capítulo 6 de investimentos. É un orzamento que ten, digamos, un montante de en torno a 11,5 millóns de euros, e o orzamento que se pretendía aprobar pois son 14,5 millóns. Son prácticamente 3 millóns de euros de diferencia, que permitía afrontar moitas das inversións, permitía tamén unha planificación para o que quedaba de exercicio. Estábamos traballando no borrador do documento para o 2025. Isto supón un contratempo que agora, bueno, pois levamos xa varios días reuníndonos co persoal da área económica, co Departamento de Intervención, Contabilidade e demais, para ver os axustes necesarios para poder seguir funcionando e adoptar determinadas medidas que permitan afrontar o exercicio con unha certa garantía. E aminorar as consecuencias negativas, non? Evidentemente. Paliar no que se poida. Pero a cuestión para os veciños e para tal. Unha decisión que, según vostede, digamos que argumenta, incluso ten documentado, pautado, de que se viña matizando, que se viña estudiando, que se viña pergueñando dende xullo e se produce 2 meses despois, non.
eu creo que se viña pergueñando de antes. E que se produce... En xullo en Madrid, con unha baixa. Sí, pero evidentemente... Se viña producindo xa antes. Evidentemente, agora, pois, a finais de setembro, adopta este comportamento co cual, bueno, pois, isto non é unha cuestión do momento, nin é unha cuestión de un cabreo de un día, evidentemente. No sentido estaría que, para que nos entendamos todos, estaría que estaba sendo convencido, ou foi convencido, para facer un apartamento, un apartado, irse do Partido Popular e volver ao goberno con outros equipos, con outras agrupacións. Ben, iso é unha cuestión que iremos comprobando ao longo do tempo e calquera pode entender que se existira unha vontade de advertir, de cambiar, de correxir, de modificar ou de facer unha determinada proposta, tería que telo posto de manifesto neste tempo, o que non podemos intuir que alguén vai a facer algo deste estilo si previamente, porque ademais aí están as atas dos distintos órganos colexiados, das xuntas de goberno, hai que ter en conta que mantemos unha xunta de goberno todas as semanas na que el forma parte, non fixo ningunha advertencia nas comisións informativas correspondentes, nin fixo ningunha advertencia nas múltiples reunións. O que si notábamos é pois que dende fai xa tempo non participaba en determinadas actividades e moitas das excusas ou das justificacións que agora parece estar dando, pois evidentemente se caen polo seu propio peso. E evidentemente eu creo que ao marxen de que alguén poda decir, oye, pois en esta cuestión creo que se debe levar de outra forma, nada xustifica desmarcarse nunha votación como é a dos orzamentos deste xeito e, sobre todo, bueno, pois con a clara intencionalidade de causar un dano ao grupo de goberno e á xestión que se estaba levando a cabo. Causas políticas de momento non se poderán producir, tendría que non ya abandonar, non ya independientes agrupados tendrían que abandonar o pacto de goberno para que houbera un cambio de unha posible moción de censura e un cambio de goberno, non? Sí, evidentemente, eu quero pensar que... Porque senón queda a cousa empatada, non? Claro, quero pensar que cando toma esa decisión de abandonar a afiliación do Grupo Popular a nivel Madrid e non o fai a través, comunicando a través da sede local ou comunicando a través da sede provincial, senón que o fai directamente a través de Génova, digamos, a través de un correo ou dun burofax ou da solución que utilizou, pois evidentemente xa está intentando marcar distancia e convencido de que ese paso pois lle pode ser útil para que nun determinado momento pois o seu voto poida ser útil para unha moción de censura. Evidentemente, pola lei antitransfugismo está establecido claramente en que casos, porque el formou parte do grupo do alcalde, formou parte do grupo municipal do Partido Popular, e non só eso, está no momento que se constituye o propio grupo, ele é designado portavoz do mesmo, o sea, que non hai ningún lugar a interpretación, o sea, é evidente que el é un concelleiro que estaba adscrito ao Grupo Popular dende o momento da conformación da corporación. E, evidentemente, Noia ten moitos proxectos en marcha, hai moitas cuestións que seguimos desenvolvendo, estamos afrontando nestes momentos pois o proxecto de rehabilitación da antigua fábrica da Chaínza no seu conxunto, aí vaise a construir pois un albergue turístico que está rematándose e que se concluirá nas vindeiras semanas. Vaise a construir un local, unha factoría da mocidade, un local para a xuventude que supón a recuperación de outro deses edificios e a construción dun centro de día que van a permitir pois recuperar un patrimonio industrial que foi adquirido polo Concello no seu momento e que estamos levando a cabo unha posta en valor, unha recuperación, ao igual que noutros momentos pois se fixeron con outros vestixios industrial ou con outros elementos do patrimonio
patrimonio industrial que tiña Noia, como era o propio Talleraco ou a nave da Bruñeiras que se está rehabilitando e na que se actuou recientemente. E, bueno, pois seguimos traballando en proxectos importantes para o Concello. Hoxe mesmo, pois, unha das obras que se está acometendo pois é a demolición de un inmoble fora de ordenación, no que se leva moitos anos pelexando para regularizar unha situación onde era necesario a apertura desa rúa, a confluencia entre a rúa Outonil e a avenida da Coruña, unha actuación que estamos seguros que vai a ter un impacto positivo para os veciños desa zona e para o Concello a hora de regularizar pois a situación desa rúa e mellorar o acceso aos establecementos que están situados aí e, sobre todo, bueno, logo de que o Concello asumise unha cuantía importante para, digamos, afrontar eses gastos da adquisición dese inmoble, pagándollos o seu anterior titular, un desembolso importante para as arcas municipais, así como un desembolso importante pois todo o proceso de demolición e posterior urbanización desa rúa. Tamén traballamos en proxectos de acondicionamento a nivel turístico de 2 miradores sobre distintos puntos elevados do Concello que estarán, digamos, operativos en breve, que vai a supoñer pois tamén a recuperación e a posta en valor de 2 elementos diferenciados do Concello de Noia que teñen unha potencialidade turística, ou as obras que vimos de rematar de ampliación de unha parcela de titularidade municipal no polígono de Auga Levada para, digamos, utilizala como almacén de materiais do Concello, dos servicios municipais, que nos vai a permitir prescindir dun aluguer que o Concello pagaba anualmente por utilización de unha nave en propiedade. Foise o noso tempo, señor Freire, pero ten unha última intervención para un mensaxe aos veciños, principalmente de Noia, de que, lóxicamente, a labor de goberno vai continuar, co que vostede queira decir, pero outro día tendrá que virnos a contar máis do que están facendo e menos deste lío, que esperemos que vaya collendo, que vaya pausando, Evidentemente, co que queira rematar, 20 segundos, señor. A nos gustaríanos tratar de outras cuestións nesta entrevista, pero evidentemente eu creo que os veciños de Noia teñen dereito a saber, teñen dereito a estar informados de cal foi a situación que se produxo, teñen dereito a sacar as súas propias conclusións. Evidentemente, no noso Concello teñense dado diversas situacións ao longo da historia de sobresaltos e demais, pero esta situación que acabamos de vivir, pois teño que decir que dende logo non é a habitual, independientemente da conflitividade política que poda ter o Concello de Noia ou de outras etapas históricas, pois creo que este señor veu a marcar un novo hito e lamentablemente pois o consideramos un hito desagradable. Hai que decir que Noia ten moitas cousas positivas, que ten un gran atractivo, un gran potencial, e imos a seguir traballando para poñer en valor e para optimizar eses recursos, intentando poñer solución a un contratempo que dende logo non é o desexable. Esa parte na que nos quedamos. Pois moitas gracias. Que nos quedamos, señor Freire. Foi un placer contar con vostede nesta edición. O placer é meu. Que haxa suerte, que haxa solución para estes contratempos e hasta unha vindeira ocasión. Que falemos máis de proxectos de Noia. Moitas gracias. Moitísimas gracias. Recollo segundo. Moitísimas gracias. Nos vamos a publicidade e damandos co patrocinadores. Volvemos e recibimos ao alcalde de Meaño, Carlos Vieites. Non o perdan. Un concello importantísimo para o sector do viño e outras moitas cousas. Xa verá.